No concello de Pontecesures as bandeiras ondean dende onte a media asta. Todo o municipio chora a morte de dous dos seus veciños na vaga de atentados do domingo de Pascua en Sri Lanka. A violencia cega e inxustificable ten sacudido o pobo de Pontecesures e segado a vida de dous mozos da nosa vila, rompendo o máis importante e inquebrantável pilar da democracia, o dereito á vida. Ante este terrorismo inxustificado, a Corporación Municipal en representación do pobo de Pontecesures manifesta a súa enérxica repulsa. Nun pleno extraordinario esta mañá a Corporación trasladou todo o seu apoio ás familias de María González, natural de Pontecesures e de 32 anos, e Alberto Chaves, rianxeiro de 31. A parella era veciña da vila. Expresar a nosa solidaridade coas familias dos veciños falecidos. A súa dor é tamén a do pobo de Pontecesures. E terceiro e de último punto, o Concello de Pontecesures comprométese a adicar toda a axuda incondicional e ilimitada para o que todas estas familias precisen. Coa declaración institucional acordada por todos os concelleiros, tamén se decretaron 3 días de loito oficial. A unidade que estamos expresando hoxe en este acto todos os concelleiros do Concello de Pontecesures representa a todos os cesureños, galegos e españois comprometidos cos valores democráticos e coas liberdades individuais. O pleno remataba cun emotivo minuto de silencio para recordar a María e Alberto.